Bos días. Bueno, convocamos esta ronda de prensa para facer un primeiro análise do novo borrador para a regulación do autoconsumo enerxético presentado polo ministro de Industria, o señor Soria, que está en exposición pública dentro do día 5 de xullo. Ten 15 días hábiles para consultas e que unha vez máis un documento que lonxe de servir para incentivar o autoconsumo enerxético tan necesario neste país e máis necesario aínda en Galicia, unha prioridade das políticas europeas que é incentivar o consumo de enerxías renovables e o consumo en xeneración distribuída, que logo explicarei. Ben, pois, lonxe de ser incentivador, o novo borrador é unha vez máis un intento de poñer unha barreira económica para que das persoas ou grupo de persoas que opte por facer instalacións de autoconsumo eléctrico para aforrar os costes da factura da luz, unha das facturas da luz máis caras de Europa as que temos que pagar neste país, ou ben por criterios persoais de convencemento de compromiso coa mellora medioambiental e do país. É unha barreira económica desincentivadora ante a amenaza de que miles, centos de miles de consumidores deixen de fornecer de negocio o oligopolio eléctrico. E ante iso, ante a previsible fuxida de consumidores que están fartos dos abusos das eléctricas que teñen multimillonarios beneficios, pois o goberno corre a colocar barreiras para que iso non aconteza. Barreiras que van en contra e que vulneran incluso as directivas europeas aprobadas que están aplicando en todos os países donde sí se están a facer políticas de incentivación tanto da producción en renovables como da eficiencia energética. En febreiro de 2015 a FAES saca un informe sobre este asunto e se tuviéramos tempo para ler veríamos como o decreto, o borrador de decreto presentado se fundamenta totalmente, está inspirado totalmente no informe da FAES sobre a política que se había que aplicar aos autoconsumidores. A FAES é o ideólogo deste goberno, como todos ben sabemos. Ben, pois, como tamén coñecemos, hai casi 2 anos presentouse un borrador sobre autoconsumo que foi entregado á Comisión, o que hoxe é a Comisión Nacional de Mercado de Competencia. Esta emitiu un informe demoledor contra o borrador que falaba de que era a imposición dese peaxe de respaldo que o conocido como imposto ao sol, que causou polémica a nivel mundial ou risa a nivel mundial, era improcedente, dixo a Comisión Nacional da Competencia, era improcedente e discriminatorio, cun razonamento moi simple. Que é dicir, que unha persoa, o borrador propoñía aplicar unha peaxe de respaldo para aquela enerxía que un consumidor deixara de consumir as eléctricas. O sea, quere dicir, se unha persoa pon un panel fotovoltaico na súa casa, deixa de consumir un tanto por cento de enerxía da rede, o deixar de consumir enerxía da rede, según o goberno, teria que seguir pagando, contribuindo ao sistema pola enerxía que deixa de consumir. E por que decía que era discriminatorio a Comisión Nacional da Competencia? Porque se unha persoa, en vez de poñer unha placa fotovoltaica, aplica outras medidas de eficiencia energética, como cambiar as bombillas e consumir menos, a reducción dese consumo que pode facer na súa casa non se lle aplica un peaxe de respaldo, non se lle aplica o autoconsumo, non? Por tanto, ese informe demoledor botou para atrás o goberno, mantivo casi 2 anos sin noticias unha regulación tan importante como a do autoconsumo. Houbo numerosos artigos a nivel internacional críticos con este borrador e sae o día 5 un novo borrador que incide na mesma idea, que cambia o nome de peaxe de respaldo por cargos de outros costes del sistema,
pero que sigue gravando o non consumo e que introduce ademais unha barreira máis ante a aparición destas baterías Tesla que poden almacenar sin ser un coste moi grande e unha ocupación de espacio moi grande nas casas, pode almacenar enerxía, pois tamén aplica unha novedade para desincentivar o uso desas baterías que agora explicaré. Ben, este borrador o que implica é que unha persoa que teña unha instalación de autoconsumo pague como calquer consumidor polo término de potencia fixo, como calquer consumidor, como pode ser de outro xeito, pague polos peaxes de acceso á rede como calquer outro consumidor, pague unha peaxe de respaldo que se chaman cargos asociados ao sistema para manter instalacións do sistema eléctrico ineficientes, como son todas estas plantas as que se lle paga os pagos por capacidade de cogeneración que casi nunca funcionan porque é un sistema aberrante diseñado con sobrecapacidade, etc. Pois teñen que soportar ese sistema a potencia que non consuma, término fixo, e ademais teñen que pagar tamén un término variable pola enerxía que producen eles mismos, que producirán eles mismos e que consumirán eles mismos. O sea, a enerxía que se produce nunha placa fotovoltaica e que se consume no momento, tamén terá que pagar ao sistema eléctrico unha parte variable, non? E, como decía antes, para desincentivar a instalación de sistemas de almacenaxe, como son estas baterías Tesla, tamén se lle aplica unha parte fixa a aqueles que teñan sistemas de almacenaxe. Que decir, si temos un sistema donde se nos cobra unha factura da luz que consumimos do sistema xeral moi cara, nós temos unhas instalacións que poden ser eólicas ou fotovoltaicas ou solares que nos sae máis barato nese momento, pero que teñen o problema de que teñen que ser consumidos inmediatamente, temos que pagar pola enerxía que consumimos e non se nos retribúe, porque a enerxía que se produce e se verte á rede non se cobra nada por ela. Se verte á rede, un consumidor verte á rede non se paga. Bueno, pois a xente o que fai é decir, bueno, pois se almaceno a enerxía que me sobra nas horas de maior luz ou de maior vento, pois podo estender a miña autosuficiencia a máis horas do día, podo ter a maior porcentaxe. Ben, pois este borrador o que aplica é unha pago fixo por potencia do sistema de almacenamento, que pode ir de 8,9 euros por kilovatio a 15 euros por kilovatio. Totalmente analizado por todos os sectores das renovables como unha barreira económica que facería inviable a instalación deste sistema. Por tanto, é un documento ao servicio destas grandes empresas que están controlando o sistema eléctrico español, que tan caras nos saen. É unha decisión pouco transparente, pouco participativa e que afortunadamente creemos que non vai ter ningún recorrido. O único malo que queremos decir é que meten medo e confunden, porque a publicación do borrador non tuvo outra virtualidade que confundir a moita xente que tiña previsto ou que tiña intención de instalar e que lle meteron o medo de que podían aprobar unha lei que fixera inviable económicamente esa instalación, porque hai que recordar que a día de hoxe non está prohibido as instalacións de autoconsumo, en cambio sí que parece que este prohibido, crean inseguridade xurídica, non establecen un marco que dé seguridade a xente para que vaya cara este tipo de consumo. El tipo de consumo, como decía antes, está sendo un boom auténtico en Alemania ou en Francia, que ten un plan de transición de modelo energético, plan de transición energética, e que simplemente siguen as directivas europeas de renovables e de eficiencia energética. Este borrador incumple e viola as dúas directivas de renovables energéticas. A directiva de renovables di no seu artigo 13 que os Estados membros aplicarán a renovables normas objetivas, non discriminatorias e simplificadas para favorecer os pequenos proxectos e a generación distribuída. No artigo 16 instan a aprobar normas públicas de reparto de costes
para a integración das renovables con criterios objetivos, transparentes, non discriminatorios e que teñan en conta os beneficios das renovables que aportan á rede. As tarifas que se apliquen a renovables non poderán ser discriminatorias e deberán reflexar os beneficios que aportan o sistema. Neste borrador, en ningún apartado se estuda os beneficios que aportan o sistema, que son aportan soberanía enerxética, reducción da dependencia enerxética do Estado español e de Galicia, é dicir, a dependencia do petróleo, sobre todo, e do gas, que é unha prioridade na Unión Europea, aportan a descarga das redes de transporte e distribución, ou ser consumida a enerxía cerca do lugar de producción as sistemas de transporte se descargan, é outro efecto beneficioso, e non hai ningún cálculo que calcule os efectos beneficiosos, por tanto, viola. A Directiva de Eficiencia Energética, no seu artigo 15, expresa que os Estados membros suprimirán os incentivos nas tarifas que menoscaben a eficiencia energética e impidan a participación dos consumidores na xestión da demanda. A xestión da demanda é cuestións como a almacenaxe das baterías, que favorece que non se verta toda a enerxía no mismo momento. No artigo 18 insiste a que se aseguren de que non obstaculicen o acceso aos servicios enerxéticos ás medidas de eficiencia enerxética para non pechar o mercado á competencia nin permitir o abuso de posición dominante das empresas distribuidoras, xusto o contrario do que se está facendo aquí. Artigo 19 pide aos gobernos que tomen medidas para suprimir as barreiras de todo tipo que se opoñan á eficiencia enerxética. Este goberno está tan vendido ás grandes eléctricas que está facendo política incluso contra as directivas da Unión Europea, que evidentemente non son feitas por comunistas peligrosos. Están totalmente vendidos. A única cuestión positiva é que xa lles queda pouco no goberno e que vai ter pouco recorrido este borrador de decreto. Ainda así, creemos que o goberno da Xunta de Galicia ten que posicionarse diante deste borrador, porque Galicia é un dos países onde hai mellores condicións para desenvolver un modelo enerxético de xeneración distribuída baseado no autoconsumo, baseado nas pequenas plantas de produción incluso para a comercialización, e que está totalmente paralizado por decisións políticas. O señor Tahoces, en Comisión de Industria, ten afirmado que estaban á espera deste borrador para desenvolver o seu modelo. Nos xa criticamos que a Xunta non tomase a iniciativa, como se fixeron Navarra, Murcia ou Cataluña, que desenvolveron modelos propios. Ben, pois aquí, estábase á espera, queremos unha valoración da Xunta de Galicia, e queremos que a Xunta de Galicia defenda os intereses de Galicia en exesia frente ao goberno do Partido Popular en Madrid, cousa que ata agora non fixeron máis que sumisión total ante a reforma enerxética que busca evitar a fuga masiva de consumidores das grandes empresas, sumisión, pasividade total e a non defensa deste país nun sector que debería de estar creando riqueza, emprego de calidade no rural, sobre todo, pero non só. Por tanto, instamos a Xunta a que se pronuncie, a que fixe unha posición. Trataremos de que den esa resposta, porque son, en teoría, un goberno de un país que ten nas enerxías renovables parte grande do seu futuro. Nada máis. Non sei se é un tema, a mellor, demasiado complexo cando entramos xa en datos, pero tratei de concretar, non, alguna cousa, a pesar de que son conceptos complicados así, sin máis. Pero que sí que é claro que non vai axudar se se aprobase este decreto tal como está este borrador, sin ser modificado sustancialmente, non vai incentivar, sino que ao contrario vai significar unha barreira para a instalación de enerxías renovables para autoconsumo. Entonces,